O colectivo de pais e nais do Ceipo Grupo entregou máis de 3.300 sinaturas recollidas ao longo de varias semanas, exixindo á Xunta de Galicia a inmediata cobertura da vacante dun titor para o curso de terceiro de primaria. Os titores e titoras para o grupo de terceiro B deberían ser asignados segundo a normativa da Xunta, pero, a pesar de ser unha vacante por comisión de servizos, a substitución aínda non se cubriu. Como denuncia a AMPA, a situación está afectando gravemente ao desenvolvemento académico e emocional dos alumnos, que están a recibir clases de ata 9 mestres diferentes, sen contar unha figura de referencia. Estamos aquí na Casa do Concello de Ribeira, no Portelo Único, para entregar as sinaturas que estivemos recollendo ao longo destas semanas de cidadáns de Ribeira apoiando as nosas demandas, as demandas do grupo. Fundamentalmente sabedes que é pois esa sustitución inmediata que levamos reclamando desde o primeiro día do curso de un titor ou titora para o terceiro B de educación primaria, que a día de hoxe sigue sin titor e sin titora, con unha situación pois totalmente caótica, porque estamos falando de ata 9 mestres e mestras distintos que lle están impartindo as materias, co cual os nenos e as nenas que teñen 7 ou 8 anos, algúns deles con necesidades educativas especiais bastante graves, non teñen unha persoa de referencia, unha mestra de referencia, xa non só a nivel académico, sino a nivel emocional. A falta dun titor está tamén afectando aos proxectos do centro, como a inmersión lingüística ou a radio escolar. A comunidade educativa do Ceipo Grupo, con apoio do goberno municipal, exixe solucións inmediatas. A AMPA tamén pediu unha reunión co conselleiro de Educación, que, aínda que recoñeceu a xustiza da demanda, aínda non se concretou a substitución. Que non entendemos é que unha situación, unha vacante producida por unha comisión de servicios non é coberta de forma automática coas listas de sustitución de interinase, porque o que sobran son mestres e mestras interinos para poder cubrir esa vacante, e, sin embargo, estamos en esa situación, levamos máis dun mes desta maneira e está afectando pois, directamente a esa clase e, como sabedes, ao conxunto do cole, aos 400 alumnos e alumnas do colexio, porque hai proxectos que ainda non se puderon empezar a levar a cabo, proxectos que se teñen a continuidade de anos e que non se poden levar a cabo, como proxectos de inmersión lingüística, proxectos de inclusión, de medio ambiente, de biblioteca, de radio escolar, que están paralizados, os profesorado que está atendendo ese terceiro B non pode facer as súas horas normais de garda, non poden atender as familias, non poden facer as coberturas naturais de gardas puntuais que se dan no colexio, de sustitucións, etc. etc. A pesar de que a Inspección Educativa e o director provincial recoñeceron a necesidade de cubrir a vacante, a decisión final dependerá dunha comisión avaliadora da Consellería de Educación. A AMPA espera que, tras 5 semanas de movilizacións e presións, se tome unha decisión positiva para os alumnos e a comunidade escolar. Claramente, non estamos falando de pedir un profesor a maiores, non estamos falando de pedir un apoio, de pedir un desdobre, de pedir outro personal, estamos falando de cubrir unha vacante. É unha vacante a situación pola que estamos vivindo, por iso nos parece irreal todo o que estamos pasando. A AMPA de Ribeira mantén a súa loita por un ensino de calidade e por solucionar esta problemática de forma inmediata. A comunidade educativa está unida e aseguran que non van a parar até conseguir que se cubra esta vacante esencial.